na biblioteca de que Agustín aceptara facela aquí, a súa presentación, porque unha persoa do seu prestixio podería tela feito en calqueira biblioteca, en calqueira biblioteca tamén, pero en calqueira outra biblioteca, en calqueira librería, ou incluso en calquer centro destos comerciales que están tan de moda. Pero fixeu aquí, vai facela aquí, estamos moi agradecidos a él e a Xerais. Ben, penso que ten que haber unha relación grande entre os escritores, os libreiros e as editoriais. Isto é bo para todos. Comentaba con Manuel Bragado antes de intervir aquí que certos sitios, con todo o meu respeto, pois poden vender libros, pero non son librerías. As librerías teñen que ter ao frente un libreiro e que teña o verdadeiro espírito de libreiro, o verdadeiro interés e a comunicación, cosa que lamentablemente non pasa con estes centros comerciais. Naturalmente, se ti queres estes grandes centros comerciais, que están para o que están. Pero se ti queres facer unha desiderata para calquer usuario da biblioteca, non podes recurrir a estes centros comerciais. Quero apostar por os libreiros. Estamos apostando por os libreiros da cidade. E por eso volvo a repetir que agradezo moitísimo que en vez de facer a súa presentación nun centro onde podería firmar os seus exemplares e ter un maior produto económico e hacer tal vez, o sea, outra cosa, pero que a él xa non falla, pois aceptase vir aquí. Moitas gracias de novo a todos, Agustín, a Xerais, aquí tamén. Moitas gracias a ustedes por ter vindo aquí a esta presentación. Moi boas tardes. En primeiro lugar, agradecer as palabras agrimosas a unidade da directora da biblioteca, de Laura González Garcés, e expresar a nosa admiración e a alegría por estar nunha biblioteca que non ten ninguna contradicción este acto que realizamos nunha biblioteca coa presentación que podemos facer nunha librería cultural. Ambas as dúas, as bibliotecas e as librerías, son institucións comerciais, perdón, son institucións culturais, ben que de diferente tipo. A librería é unha institución, ou debería ser unha institución cultural de carácter comercial dentro dunha comunidade local, e a biblioteca, entendo eu, que debe ser o corazón de cada comunidade local para defender e proporcionar o servizo da lectura, que seguramente é o servizo público das infraestructuras dos coñecementos dos soños máis importantes que unha administración poda proporcionar. Nese sentido, estamos na biblioteca, estamos cos bibliotecarios e as bibliotecarias, que é fundamental co seu coñecemento, seguramente no mellor verse posible para realizar un acto como de hoxe. Eu quero facer dúas referencias ao acto de hoxe, aos participantes, e unha referencia ao libro e á colección onde está publicado. Agustín e máis eu concebimos que este acto, desde que estaba editándose o libro, o mellor xeito de presentar o libro sería por medio dunha conversa de alguén que
que sabemos que ama os libros e que dialoga cos textos e cos seus autores. Agora sempre estivo moi ben enseñada un ilustrador en concreto que é Miguel Ángel Prado. Sí. Entón, antes de nada, podías contarnos algo como foi o traballo con Pablo Ladel e... A ver, o traballo como moitas cousas nacen do azar. É dicir, primeiro quero dicir que eu quero creer, non o sei, porque eu preguntei a Pablo, eu preguntarte, pero quero creer que esta ilustración que está un pouco inspirada por o Ceo sobre o Berlín. De un Mendes do cal incluo unha cita aquí, na impresión de que esta especie de anxos caídos que aparecen aquí, eu creo que é unha débeda á película esa, ainda que non o falamos. O certo é que eu entrei con contacto con Pablo de casualidade. É dicir, eu coñecía algunhas cousas dele. É dicir, hai un álbum de cómics que se chama La Torre Blanca, que é maravilloso. É dicir, calquera cousa que diga eu sobre La Torre Blanca é pouco. É un ilustrador idóneo para ese ambiente que eu creara, que era Pablo Ladel. Entón, a partir de aí, efectivamente ilustrou ese conto, e a partir de aí, pois claro, cando se foi artellando este libro, que fixose como, igual que se fai un palleiro ao redor dun pau, se vai arredando todo, este libro naceu, o pau é o primeiro conto, un radiante silencio, e ao redor del foron xuntándose todos os outros. Entón, Pablo non podía, aquela, pero eu dixen, pois, obviamente, imos esperar o que haxa que esperar. Estou contentísimo de que esperáramos, porque os libros que non teñen impresa, tanto de que salen meses arriba, meses abaixo, e así pois puido salir con estas ilustracións que a mí, sobre todo, 2 ou 3 delas parecenme extraordinarias. Chega o blog, un día do blog, para que non quieran saber, esta parte no libro, pero non te perda, porque é o nome do autor, Pablo Ladel, con 2 L's, .blogspot.com. Entramos directamente nos contos, son os relatos que non poñen o libro, son relatos nos que está sempre presente, desde logo, amor, máis amor que desamor, realmente, en que sexan historias de amores a veces imposibles, a veces frustrados, pero sempre hai un amor que dura, en algunos casos, toda a vida. E o amor non se dice que... Sí, a ver, eu imagino, cando a veces penso nisso, vénseme a cabeza, ainda que non ten exactamente moito que ver, pero agora explico que se me a cabeza, un álbum de cómics de Miguel Ángel Prado que se chama Tanxencias. Ten un Miguel Ángel Prado un álbum de cómics no cal conta historias que son eso, tanxencias. É dicir, como se dixéramos dúas trayectorias curvas que nun momento dado se achegan, se tocan e despois inmediatamente volven a afastarse. Pois é certo que algún destes contos podrían entrar en todas as tanxencias. Hai dúas ditas que se cruzan, hai espazo, pero logo polo azar ou polas, en cada conto, polas cousas que sexan, pola morte, pola cobardía de alguén, polo que sexa, ese amor non chega a raizar. Correcto, justamente por iso digo que o amor perdura. Non hai tanto, digamos, historias de amores que rematen porque o amor se acaba, senón que son historias de amores que non se verifican porque por un montón de... Sí, esa frase... Causas, digamos, da historia. Esa frase de Oscar que poño por aí, de que é o azar que goberna o mundo, pois de algún xeito podría valer para estes contos, é dicir que... Quer dizer, eu creo que aí influye moito, en vez desa idea romántica de que hai el hombre de tu vida ou a mujer de tu vida, eu creo que non, eu creo que hai moitos hombres ou mulleres de tua vida cos que te podes cruzar, cruzas cunha delas no momento dado e podes xurdir o amor. Deso fala o libro, pero fala tamén do lado oscuro, que é justamente esa data de caducidade que poden ter os amores. Despois, dos contos, nace unha inversión, digamos, dunha época que podría ser case a tua propia mocidade, son relatos que arrancan, ou historias de amor que arrancan nos anos 50, nos anos 60, e capturan ao longo de moitos anos, non? E se eu falo, como falo en Amor de Agosto, pois, por exemplo, nos anos 60, os anos 60, pois, por rapaces de agora, ou con un lector de agora, xa son historias. En fin, sin embargo, eu podo dar fe de moitas cousas, de moitos detalles, que non podría. Entón, de algún xeito, eu sempre digo, se esta frase que a mí me gusta repetir, de que construímos as historias cos fios da nosa vida, entón é inevitable que eu tenha que recurrir aos fios da miña vida e con eles artellar as historias. Crees que sois efectivamente espectadores privilexiados, digamos, espectadores afortunados, que tenéis esa capacidade, digamos, para sumar o carro aos novos tempos, pero ao mesmo tempo, algo tamén que parte por aí no libro, se ve acaba estando un pouco como a
volta case primexeña, non? Ao primeiro libro que te agasalla, a caixa, onde se narran as cousas. Sí, a ver. Crees que nese sentido sodes realmente distintos e que as novas xeracións de escritores... A ver, se somos distintos é por outra cousa. Eu sei, a ver, dado que ven a conto porque diz, eu sempre lamento que os antropólogos actuais, os que hai agora, non se lancen en masa sobre nós. Porque tiñan que lanzarse en masa sobre nós, a estudiarnos, antes de que morréramos, porque somos a verdadeira xeración que medrou sin televisión. É dicir, en canto morramos a miña xeración, xa son xeracións alfabetizadas audiovisualmente. Mentres que nós non. Nós somos na narración oral, da radio e cine. Todos os contos, a parte que falen desde moito do amor, falan constantemente de literatura. En todos os contos hai referencias literarias. A xente que me lee non ten por que saberlo, claro. Ainda que eu escribo narración, é dicir, a mí gusta moito ler poesía. Creo que son un lector fiel de poesía. Leo desde sempre. E hai autores aos que volves, e autoras, aos que volves unha outra vez. Hoxe aquí, a adrede, realmente hoxe, é un libro que aparece en unha historia de fantasmas, a edición concreta. Este libro que merquei aquí na librería Ágora da Coruña, que agora xa non existe, en Trebodao, había unha librería Ágora, os que son da miña xeración de Barano, merqueino cando saíu en decembro dos 72. Algunos sabes que non naceron. Ti naceras? Non, ti tampouco naceras, Dios mío. Dios mío. Este libro, eu xa coñecía Valente, a persona que é Valente, pero este libro é o libro no cal ele recompilou a súa obra que levaba a publicar ata daquela. É un libro mítico para min. É dicir, este libro podría recitar agora un montón de poemas de memoria, tranquilamente. É dicir, é un libro ao que sigo volvendo. Non nesta edición, volvo noutra edición que tenho, porque esta xa me dá pena que se me acabe rompendo. Entón uso outra edición que teño distinta de punto cero. Pero esta edición é para mí unha edición que, claro, xa non é o mismo. Cando eu quero ler de verdade punto cero, ten que ser nesta de aquí, con esta tipografía, con esta concreta, e con esta portada magnífica. Traen poetas máis? Non máis recente como Cito, pero sin a práctica para todos. Algunos que cito son poetas que aprecio moitísimo. O que digo de Wisława Szymborska é verdade, é dicir, cando un está deprimido, o que hai que ler é algún poema de paisaxe con gran tarea, ese é o magnífico dela, porque inmediatamente se che pasa a depresión. É dicir, unha poeta tan vitalista, tan extraordinaria, que eu leo algúns poemas dese libro e se estou deprimido, pásase. Entón, claro, é inevitable que eu recurra a ele, ou que cite. Toda a miña vida me influíron moito. Por exemplo, e iso, aunque se fose xa moi maior, como eu xa era cando li na Szymborska, foi cando era enorme, 96, sí, creo recordar, antes non a conocía, para vergonza creo que non había prácticamente nada. Había frikis en España que coñecían. Eu non. Algún crítico de xornal. Eu non, lamento moito, claro, foi unha sorte de era Nobel, porque a mí foi un descubrimento extraordinario. Entón, claro, como renderlle homenaxe a eses libros? Pois a mellor maneira é citalos, extraer cachos deles e metelos nos contos. Ese é un pouco... Porque, claro, hai que dicir que o libro, o eixo fundamental acabou sendo o amor e o desamor e todo isto. En realidade, o Xermolo empezou sendo un libro sobre o amor aos libros e a lectura. Ese é o Xermolo. Logo, despois, outra cousa é que ti empezas por un lado e as cousas acaban por outro lado. E hai moitas referencias á literatura, desde logo, pero tamén hai referencias ao cine. Hai varias citas que abren algúns dos datos. Hai unha cita do Ceso de Berlín, hai outra de Corazón na Atlántida, que te gusta moito e a mí non tanto. E depois aí algún Kawai e algunha máis. O cine é algo que na tua vida particularmente marcute moito. Alguna vez escoitei dicir, como de referente intelectual casi a mesma altura que os escritores, o cine de Bergman. Sí, que o son está aquí na sala, está aquí que nos está escoitando, co cal compartín uns anos preciosos e conxús na directiva do Cine de Coruña. Fomos da directiva e fixemos unha revista da cal Quique era a alma principal, da cal eu conservo os números e Quique seguro os conserva todos, seguramente. Unha revista que se editaba no Cine de Coruña, creo que estaba moi ben. Pero xa de sempre,
É dicir, eu desde a infancia das pelis no cine Villavés aparece nun conto ata o cine na Laboral de Xixón, onde estive interno longos anos, e había unha sala de cine que creo que tive ocasión de coñecer. A sala de cine non, pero sigue tendo uso a sala da Laboral para facer exposicións. Esa sala de cine, bueno, ali viño moitas películas, moitas delas cortadas, os bicos en serio, cortaban os xesuitas, pero vi moita película. Mais adiante, a ver, eu vin ali, por citar un exemplo que pode ser o máis definitorio, porque depois fomos medrando e montouse un cineclub, claro, ali. Bueno, pois eu vin Ordet de Medrelles en versión danesa, subtitulada en francés, cunha persoa en voz alta traducíndonos os subtítulos en francés. Esa foi a miña visión do Ordet de Medrelles, que, por certo, deixou absolutamente fascinado. É dicir, a min, aos 17 anos que vin a Ordet, a min aquilo deixoume que non se me esquece. Aquilo que dei... Entón, claro, pertenzo a unha xeración na que algúns cineastas Bergman ocupa un lugar especial, foron moi importantes. Por exemplo, Pasión. Pasión para mí foi unha película desto de, claro, de non había DVDs, de vela e ir ao cine 2 días despois a volver a ver. Porque aquela era unha película que ti intuías que era importante, porque se falaba de cousas que para ti eran moi importantes. Logo rendiño homenaxes secretas que ninguén descubre, claro, porque non falta que fai. É dicir, que sei, un dos por exemplo, o profesor retirado da Aire Negro, aquel que ten a casa de turismo rural, pois ten caixós dunha cómoda cheas de fotos de persoas, non, de rostros. É unha homenaxe a que se chamaba Andreas Bickerman, o protagonista de Pasión. É unha homenaxe, o que facía máis velocidade. É unha homenaxe a Andreas Bickerman que tiña tamén unha cómoda chea de fotos de persoas. É dicir que o cine, para min, pois, para a miña xeración, eu creo, foi tan importante como a literatura na formación ideolóxica e sentimental. Entón, claro, é normal que aparezan as miñas películas e incluso ás veces, como pasa nesa cita que dixetes de Scott Hicks, eu escolla poñela a da película e non a da novela, porque na novela Stephen King, a frase de Stephen King, realmente. Stephen King nesa novela Corazones en Atlántida, que está moi ben, é unha novela magnífica, di esa frase, pero claro, o collo adrede de cando Anthony Hopkins a di en Corazones en Atlántida. Me parece, digamos, case valiente, diría, poñer citas extraídas de filmes prácticamente a mesma altura ou ao mesmo nivel que as citas extraídas da poesía de Valente, da poesía de Pincho, de quien sea. Claro. Como ten que ser, por outra parte, pero claro, non é habitual, desde logo... Ver o ceo sobre Berlín é unha experiencia semellante a ler a Wisława Szymborska. É unha experiencia semellante, unha película que tamén te deixa fascinado, que tes que ver tamén varias veces para pillarle toda a complexidade, e, por tanto, a min influime tanto a visión do ceo sobre Berlín como a lectura dun bo libro. Por tanto, é lógico que os puña a mesma lectura. Considera, falaba antes Manolo, que consideraba que este libro non era un libro máis dentro digamos, da tua bibliografía. Tides esa sensación, non se trata de que teñas máis méritos ou que tache méritos, pero para ti este libro é distinto dos outros e en que é distinto? A ver, eu non sei exactamente, é dicir, para que nos pasa a todos os que escribimos, non vexo unha liña de continuidade, é dicir, temas que hai aquí, hai algúns contos están case todos os temas están noutros libros tamén. Outra cousa é que aquí quizá eu cuidase, dado que este foi un libro moi demorado, porque tú hai que dicir, é certo que este libro nace dunha maneira non como a outros libros nacen a partir do proxecto. Este libro, pois, hai primeiro 3 ou 4 contos soltos, logo despois hai a encarga de Antonio Ventura dun radiante silencio, e a partir deso é cando me digo, bueno, pois aquí hai un libro que facer con contos de amor, de desamor, con ese telón de fondo dos libros e tal, entón é cando empezo a escribir, digamos, con a vontade de facelo, e, por tanto, é un libro que está moi apousado. Este libro está escrito sin ningún tipo de presa. Está revisado hasta esa esperación. E se eu xa reviso moito os libros meus,
pois este está moitísimo máis revisado. Entón, quizáis o que se pode chamar, digamos, visión literaria externa, pois ao mellor pode ser distinta. Ao mellor os contos teñen algúns unha fundura maior. Algúns, por exemplo, sí, é certo que poden evocar máis a do anterior. Estou pensando, por exemplo, nunha historia de fantasmas. Parece máis o Agustín que todos queremos. Pero un non tiene tan claro, por exemplo, que eso, que Amor de Agosto, esa extraña lucidez, tendo desde logo moito que ver, sendo que diferente das túas, igual que as anteriores, eu creo que se marca unha certa liña, non sei se distinta, pero desde logo supoño que en parte que ven dado por la dureza de la humanidad, ¿no? Evidentemente ese tipo de contos seguramente non os poderá estar escrito a liña, ¿no? Eso seguro, porque a escritura é un camiñar por un carreiro que non ten volta, pero que sempre vas etapas para diante. Entón, é evidente que este libro non o podía escribir antes, e a novela miña anterior, Corredores de Sombra, non o podía escribir antes. É dicir, é certo que a vida vai te decantando, vas tendo unha serie de experiencias vitales, vas te atrevendo quizá outras cousas. Por exemplo, unha esta extraña lucidez, que foi o último conto que escribí. Este é o último conto. Bueno, pois hai que dicir, por montarlo aquí, primeiro como naceu, e segundo, cal foi o reto que me puxe, porque tamén vale un pouco para ver como foron para sair os contos. Este conto nace de que a miña filla chega nunhas vacacións á casa, trae un libro que lle regalaron, non sei quen lle regalou, un libro de Joan Margarit, que é un poeta catalán moi bo, trae unha escolma publicada en versión bilingüe, castellano e catalán, que se chama El primer frío, o título que ten en castelán. Eu coñecía algún poema solto de Joan Margarit, pero sabedes que non é o mismo ler un poema solto que ler a obra inteira. Eu pidi ese libro a miña filla, leo, mentras durante uns días, e nun poema dese libro, eu atopo uns versos que me dan a idea para este conto. Logo, despois, para a débeda, en que non se nota, eu collo para abrir o conto outra cita distinta de Joan Margarit. Entón, eu plantexo un reto, que o reto é o seguinte: imos ver, se eu levo dicindo 20.000 veces, como digo cada vez que me preguntan, que o importante nun libro da narración, o máis importante que fai o escritor é a elección da voz narradora e do punto de vista, moito máis que o tema do argumento. Eu creo que o decisivo dunha narración é sempre a voz narradora e o punto de vista. Eu aquí plantexo un reto que é, a ver, son capaz de escribir un conto verosímil coa voz narradora do fantasma dun can, que en principio parece, bueno, é certo que Paul Auster en Tombuctú fixo a voz narradora dun can. Eu doille unha volta máis de torniqueta. Un can non, o fantasma dun can. Entón, este conto está escrito a partir do reto de imos fazer un conto no que a voz narradora sexa o fantasma dun can. Logo, despois, como o libro está batallado por do amor, o conto deriva, obviamente, por o camino do escritor. Eres moi metódico, faz moitas fichas, escribes, faz literalmente planos e mapas, digamos, das tuas novelas. E das novelas, como lle gusta en fronte a escritura das novelas? No, o relato é distinto, é completamente distinto un relato dunha novela, completamente distinto. Unha novela é un proxecto sempre de longo alcance, é dicir, de longo alcance temporal e mental, é dicir, que durante unha serie de meses vas a estar metido nun mundo que tens que crear. Entón, ese mundo tens que poñer un pé. Tens que poñer un pé, pois eu uso moitas veces a metáfora do iceberg. É dicir, ti, o lector da novela vai ler a parte visible do iceberg, pero ti tens que ter controlado todo o iceberg. Tamén esas 300 partes de xeo que o lector non ve. Entón, unha novela exixe documentación, exixe cousas que ti non vas contar, pero que precisas saber, en que logo o lector non as lea, porque ti non as puxeches, pero sí que as puxeches porque antes están feitas. Entón, unha novela é un proxecto de longo alcance que, de algún xeito, che consume unha parte importante da vida e do cerebro. Os contos funcionan dun xeito diferente, ou, por menos, para min, funcionan dun xeito diferente. É dicir, primeiro porque un conto sempre teñen máis intensidade que extensión. É dicir, digamos que o traballo é máis de intensidade que de extensión. O conto, de alguma maneira, ten dito xente, e é certo, que se asemellase máis ao poema. É dicir, que sean contos
como hai aquí, 5 deles, sobre todo, relativamente longos. Nos tales pos un mundo en pé, pero non pos un mundo en pé como é nunha novela. Digamos, por caso, un radiante silencio. Pois, en realidad, o que estás facendo é collendo un personaxe, ese personaxe de Sara, e acompañando ao longo dunhas semanas, nunha faceta moi concreta da súa vida, que é esa relación que ten coas extrañas mensaxes que atopa na librería, e punto. É dicir, que de alguma maneira aí hai máis predomínio da intensidade que non de outras cuestións. É certo que tamén che levan tempo, che levan preparación. Por exemplo, pois mira que non busquei eu citas para poñer nas tarxetas. É dicir, un montón de citas, e logo despois sacrificas o resto e quedan só unhas pouquiñas. Pero un dos traballos máis laboriosos deste conto en concreto pois foi buscar por todos os sitios a ver citas que a mí me parecían que se deberían estar nesas tarxetas. Ao final quedan só 3 e o resto pois quedan queimadas como as que queima o ovo, non? E logo algúns contos son moi breves, algúns contos son casi como apuntes como un poema, é dicir, Ríos da Memoria, que é esa reflexión brevísima dunha señora maior que volve ao lugar onde foi adolescente. Pois claro, eso é nada, é unha pincelada. Digamos, si que se digamos como algo máis, non sei se máis espido deste libro como outros libros. Sí, deste libro estou moi espido, sí. A ver, todos os libros son autobiográficos. Todos, ainda que eu estima un libro de la galaxia tal no ano 2050, todos os libros son autobiográficos. Estos hablo menos persoas que me coñecen, que o li, é dicir, tal cousa, tal outra. Non quer dicir que che pasaran a ti esas cousas que contas, pero si che pasaron cousas que de algún xeito ti, convenientemente cambiadas, distorsionadas, disfrazadas, acabas poñendo. Adoitas poñerte retos a ti mesmo como escritor? Algúns sí, o que pasa é que son retos que non os nota ninguén, son retos para ti na casa, son retos na casa, é dicir, que non os nota ninguén. Cando veces explico o mundo, que lees habitualmente na tua casa? Eu leo moitas cousas. Non, si, leo máis que Valencias, sabes? Sí, xa. Leo moitas cousas. A verdade é que aí non... A ver, por poñer un exemplo, para poñer un exemplo adrede de que se vexa a diferencia, non levo un plan de lecturas deliberado, é dicir, estou nunha etapa da vida na cal xa non me sinto obrigado a ler nada. Igual que nas etapas da vida, sí. É dicir, había libros que había que lelos, e había que lelos custase ou non, había que lelos. Formaban parte, digamos, dun plan non consciente, sino un plan intuitivo.